Onte, a 3 días do folión, achegámonos ata o mercado gandeiro para ver como de avanzadas se atopaban as carrozas. Unhas máis adiantadas que outras, pero o máis relevante, a elevada participación e dedicación por parte dos carroceiros neste ano 2012. Unha edición que incluso supera do ano anterior. Sí, efectivamente, como ben vedes, o traballo destes amigos, desta xente, vese nestes carros que é un traballo moi ben feito, moitos días de traballo, moitas horas que levan aquí metidos, e penso que vai ser o mellor folión dos últimos anos. Cantos carros hai ao final? Neste momento, carros participantes temos 15 e unha maiores, que é un carro infantil, que será o carro Cabro de Ercile, un carro donde se leva a cabo un obradoiro de rapaces e que para que vayamos formando canteira e nos anos sucesivos teñamos xa xente que se dedique perfectamente ao folión. Unha convocatoria que cada ano suma máis seareiros, ben sexa participando directamente ou simplemente asistindo ao evento. Do pouco que se lamenta a xente de que ás veces a puntualidade falle, polo que este ano prometen pulir ese detalle. Ao ver un gran número de carros, a puntualidade vai ser primordial porque senón demoraríase moito o desfile. Vamos ser puntuales, eu atrevo-me a dicir diante de vos, diante das cámaras, que ás 12 en punto o folión de carro vai salir, que non habrá ningún tipo de problemas e que todo transcurrirá con normalidade. E bueno, dense conseguido xogadas para tantos carros? Sí, efectivamente, foi un problema moi importante, pero o traballo destes amigos, destes compañeros, desta xente, conseguiu o seu mérito, o seu fruto, conseguironse vacas en Sarria, en Becerreá, xugadas moi lexos, pero o folión de carros, a parte máis atraente, o máis importante e identificativo do folión é a xugada de vacas, e sin xugadas non pode haber folión, hai nas que conseguiron onde sea, en todo o mundo ten xugadas, e iso tamén nos vai levar a que non haxe o problema do ano pasado, que algún carro non tiña xugada e houve que doblar, co cual se ralentizouse un pouco o desfile. Penso que a meteoroloxía nos vai acompañar, estamos pendientes dos pronósticos, vai nos acompañar o tempo e, polo tanto, invito a todo o mundo a que participe con nós neste folión. O folión dará comezo, como sempre, na avenida de Ourense, subirá ata a Praza de Santa Ana, baixará por Xoán 23 e rematará despois de pasar o palco do xurado na avenida de Monforte. A novidade deste ano atópase nas actividades complementarias que se desenvolverán ao longo do día. A día de hoxe, bueno, digamos que hai 5 ou 6 carros bastante comprometidos para baixarse a última hora da mañá. Para as actividades da tarde temos entre 5 e 6 artesáns que van a traballar en vivo pola Calle Nova. Vai estar todos finalmente na Calle Nova se non pasa ninguna sorpresa. O carro dos nenos vai sair ás 12 menos cuarto da noite do taller de carros de nenos que se fixo. A día de hoxe me parece que están sobre 21 rapaces implicados no que é na elaboración do carro, que está situado aquí ao lado. Polo que comentou Ibarra, o mestre carroceiro, bueno, está el moi ilusionado polo resultado do taller en sí, que os rapaces implicaron moitísimo, que están super ilusionados. Lle pediríamos ao pobo que ás 12 da noite, cando desfilen os rapaces, ás 12 menos cuarto, que non desfilen en solitario, que estea a xente na calle animándos. Son rapaces novos, son os que van ter que seguir con isto o día de mañá. Ben se merecen o apoio do público, pois o avance do seu traballo ofrecido por esta mesma canle hai uns días é digno dun aplauso. Para animar aínda máis a cita, desta vez propúxoselle a todos os chantadinos vestir de carroceiros o día inteiro, e parece que a resposta será positiva. Sí, polo que se palpa no ambiente, penso que sí, que a xente vai responder bastante, desde a primeira hora da mañá, nos negocios, na calle, na actividade que leven a cabo durante o día do sábado, pois que estean vestidos de carroceiro, que é unha forma de demostrar que Chantada se implica cunha festa que é nosa, que ten 2 séculos de historia e que esperemos que teña moitos séculos máis. É deber noso cuidala e as festas dun pobo realmente eu penso que son o que o pobo quere que sexan, entonces é o momento de demostrar o que o pobo quere o folión. E iso, o ano pasado, a verdad que ali na saída do folión estábamos prácticamente todos os do folión, pero nada máis os do folión, ata 1 da noite. Pediríamos a xente que intente estar na calle xa ás 12 da noite, o que queira presencialo, quen non queira non está obligado a isto, pero bueno, quen teña intención que ás 12 da noite este xa na calle, sobre todo polos rapaces que se merecen o noso apoio.